O Club de Fútbol de Noia avanza o verán con movimentos no seu plantel. Hai altas e baixas de xogadores e Becho postúlase como novo adestrador tras a renuncia de Rubén López. Os equipos da comarca están en plena confección dos seus planteis para disputar a vindeira campaña 2026-2027 e un dos que máis actividade está a ter é o Noia. Este ano regresa a preferente e buscará loitar por ascender novamente á terceira federación. O seu primeiro movimento foi a incorporación de Rubén López como novo adestrador. Sen embargo, o preparador apenas estivo semanas no cargo ou deixalo pouco despois por discrepancias co club. O Noia firmará a Antonio Ríos Becho despois do seu paso polo Compostela. Mentres, o club está dando tamén forma ao equipo co que afrontará de novo a exixencia da preferente. Mario Regueiro vende renovar, polo que defenderá por segundo ano seguido a camiseta noiesa. Tamén seguirá vestindo de branco Marcos Piñeiro, que leva xa 4 anos no Julio Matomatito. Outro que segue é Hugo e o fará despois de deixar atrás unha importante lesión que o mantivo apartado do terreo de xogo. Rodrigo renova tamén polo Noia e afrontará a súa segunda temporada no equipo. No apartado de incorporación súmase ao proxecto Iván Alonso, lateral esquerdo que defendeu a derradeira campaña á camiseta do Boiro. Julián regresa ao conxunto noies tras un ano xogando no Arzúa. Adrián Maroñas, Iker e Ángel vestirán tamén o branco na vindeira 26-27. Pero tamén hai xogadores que non defenderán os intereses do Noia. Iker Carril causa baixa despois de 3 anos, 70 partidos e 11 goles. Axel tampouco continuará na disciplina branca e pon fin a 3 campañas nas que foi un piar. A portería noiesa terá novo garda logo da despedida de Brais. Mario Constenla non continuará no Noia tras 2 anos e 66 partidos disputados. Tampouco estará no Noia Fabio Grajales, que deixa un balance de 24 partidos xogados e unha gran incidencia no xogo. Xavi Castiñeiras despediuse tamén do club despois de defendelo nos últimos 4 anos. Javi Muiños, Rachu, Paco e David Noia tampouco formarán parte do Noia no seu regreso á preferente.